Son Virginia, traballo no Centro de Logopedia Aperta. Nos enfrentan ao aprendizaxe da ortografía dunha maneira moi negativa, generalmente. Cando empezamos a usar con eles a ortografía visual, é que empezan a ver a ortografía como algo moito máis divertido e xeralmente mellora moito o rendimento. A palabra aparece dentro dunha imaxe. Entón, por exemplo, podemos debusar a neve, os tellados forman o V. Nenos, ao velo desa maneira, o integran mellor na súa memoria. Tarefas de hoxe: lavar, barrer e atopar 9 palabras perdidas. Anímaste? Ten diferentes contextos que nos din que temos que buscar 10 palabras. O neno ou a nena empeza a buscar no debuxo e pode ver que aquí pode estar escrita con V, por exemplo, podría ser ver. E aquí, por exemplo, vemos o bigote e autocorrectivo, de tal forma que damos unha volta á páxina e aquí podemos ver, pois efectivamente, aquí hai unha V de ver, aquí está B de bigote, un material que a verdade é que está moi ben, aos nenos lles gusta moito e, como dicíamos, fan un cambio un poquinho nesa visión que les teñen da ortografía. Pois o Buscaletras é unha ferramenta estupenda.